O Concello de Amoeiro e 3 empresas organizan a súa primeira gala de premios. Nace con distintas categorías, entre elas cultura, deporte, empresario do ano, xoven do ano ou persoal municipal. Iniciativas seguro que vos vai salir ben, seguro que vai salir ben. E máis sendo todos de Amoeiro, que é o que máis importa, que engloba todo o Concello de Amoeiro, tanto, xa o dixen antes, veciños, empresas e sobre todo o Concello. Vai haber un xurado donde cada forza política con representación municipal. O 13 de setembro coñecerase os premiados na gala, na que ademais colaboran varias empresas asentadas no municipio. Temos que entender que esta é unha maneira, pois, o primeiro ano é un pouquiño así piloto, unha experiencia, que vamos intentar mellorar, se pode, progresar, meter máis empresas, colaborar un pouquiño máis entre todos. E que todo o mundo se vexa implicado neste proxecto que estamos.